Bueno, pois, bos días a todos. Extraordinariamente facendo hoxe a rolda de prensa da Xunta de Goberno que celebramos esta mañán, ás 9 da mañán, no Pazo Provincial. A orde do día de hoxe ten un marcado carácter cultural, xa que se aprobaron distintas bases de convocatorias de axudas destinadas a promover as máis diversas actividades deste ámbito. En primeiro lugar, aprobamos as bases reguladoras da convocatoria do concurso público para a concesión de subvencións para o financiamento de actividades culturais e recreativas. O obxecto destas bases non é outra que a tramitación e a concesión destas subvencións promovidas por entidades sen ánimo de lucro dentro da provincia de Ourense e que se realicen neste presente ano 2018. Para esta convocatoria pública que se realiza por o procedimento de concorrencia competitiva, a Deputación de Ourense dispón un orzamento total de 120.000 euros, sendo a cuantía máxima de cada subvención o 50% do custo total de cada unha das actividades ou proxectos presentados. Poderán beneficiarse estas axudas as actividades que teñan por obxecto estudo, difusión, exaltación ou posta en valor o patrimonio cultural, material ou inmaterial da sociedade ourensá. Incluiránse en as festas e celebracións de carácter marcadamente tradicional ou senlleiro e tamén as actividades que fomenten as máis diversas manifestacións culturais, tales como as publicacións ou impresións de libros, publicacións seriadas ou tamén as obras audiovisuais en calquera soporte. O prazo de presentación das solicitudes, ben de forma presencial ou de maneira telemática, iniciarase a partir da publicación desta convocatoria na base de datos nacional de subvencións e rematará o vindeiro 28 de febreiro. A Comisión de Valoración terá en conta o interese social da actividade cultural ou recreativa, tamén a creación ou posta en valor do patrimonio material ou inmaterial, a creación dunha oferta pública relevante de actividades de lecer e así como tamén o esforzo polo autofinanciamento da propia actividade. No suposto de que existisen proxectos de actividades que, cumprindo cos requisitos establecidos, non puidesen obter subvención debido ao esgotamento de crédito, pois a Comisión contará cunha relación ordenada de cada unha das solicitudes e en caso de producirse algún tipo de remanente, poderás acordar a concesión da subvención ao seguinte solicitante por orden de puntuación. Por outra banda, tamén temos a aprobación das bases reguladoras das subvencións para o financiamento de proxectos tamén culturais e recreativos, pero desta volta promovidos polos concellos da provincia de Ourense. Os beneficiarios, as actividades beneficiarias serán as mesmas que para as asociacións en ánimo de lucro. As subvencións estarán dirixidas aos concellos da provincia con menos de 20.000 habitantes e a cuantía máxima disponible nesta convocatoria é de 100.000 euros, sendo o importe máximo para o conxunto dos distintos proxectos de 10.000 euros. O prazo de convocatoria, o prazo de presentación, para esta convocatoria será o mesmo tamén, dende o día que se publique, ata o 28 de febreiro, e a Comisión de Valoración tamén terá en conta o interese social e tamén o esforzo orzamentario do Concello para levar a cabo cada unha das actividades. O terceiro asunto, tratado no día de hoxe na Xunta de Goberno no capítulo cultural, refírese á aprobación da convocatoria do concurso público tamén para a concesión de subvencións para a realización de festivais, ciclos, mostras ou actividades análogas correspondentes ao ano 2018. Un programa de axudas que conta con un orzamento total de 80.000 euros correspondente á cuantía das subvencións a un máximo do 70% do custo total de cada un dos proxectos. A presente convocatoria realizarase tamén por concorrencia competitiva e a presentación das solicitudes tamén rematará o 28 de febreiro. Neste caso, os gastos subvencionables serán todos aqueles necesarios para o desenvolvemento do proxecto ou programa que se presente nesta convocatoria, tales como caché dos artistas, premios, alugamento de espazos, servizos e equipos técnicos, así como viaxes, aloxamento e manutención dos participantes de cada unha das actuacións. As solicitudes presentadas someteránse a unha comisión de valoración que logo exporá os resultados. Como último apuntamento dentro da orde do día da Xunta de Goberno, no apartado de colaboración tamén temos as bases reguladoras para o concurso público para a concesión de subvencións para os concellos reguladores das denominacións de orixe vitivinícolas para as accións de promoción de xestión durante o ano 2018.
Como vostedes saben, trátase dunha proposta firme desta Deputación Provincial, deste Goberno Provincial, para apoiar a un dos sectores productivos máis importantes do noso territorio e con fortes vínculos con outras actividades de gran interese como pode ser o turismo. O obxecto destas bases é a regulación da tramitación destas subvencións mediante a convocatoria pública tamén de concorrencia competitiva, promoción e xestión dos consellos reguladores para este ano 2018 e considerándose proxectos de acción de promoción e xestión aqueles que teñan como finalidade promover e dinamizar este sector económico. Para o financiamento, a Deputación Provincial disporá dun orzamento total de 200.000 euros, sendo a contía máxima das subvencións que se concedan de 50.000 euros para cada un dos beneficiarios. O prazo de presentación das solicitudes tamén rematará o vindeiro 28 de febreiro e será a Presidencia que formulará a proposta de resolución do procedimento indicando a contía das subvencións concedidas. Esta proposta será trasladada á Xunta de Goberno para a súa resolución cun prazo máximo de procedimento de 4 meses. Hoxe temos que destacar que nos asuntos de urxencia aprobamos unha achega de 216.000 euros para o Club Ourense Baloncesto. Unha aposta firme dende esta Deputación Provincial dende fai moito tempo, fomentar o deporte e fomentar os equipos da nosa provincia que consiguen máis aló de premios máis aló da nosa provincia. Para a Deputación Provincial é moi importante contar con eles e que eles conten con noso apoio. Ata aquí todos os asuntos tratados na Xunta de Goberno. Decir que hoxe aprobamos un total de máis de 700.000 euros en materia de colaboración, en materia de cultura, en materia de deporte, todos eles moi importantes, importantes para a nosa provincia e importantes para todos os ourensáns. Estou ao seu dispor, se teñen algunha dúbida ou algunha pregunta, e senón dou por concluída esta rolda de prensa. Moitas grazas.